E comeza o contrarreloxo. Equipos, tedes 120 segundos por diante, 20 puntos para o que gañe cada pregunta. Os erros non penalizan, así que veña, non sexades cacarotas. Veña, comezamos por Sabela. Dame o número. Tempo. Cantas provincias galegas comezan coa letra P? Unha. Correcto, seguimos. Cantas obras de Joan Miró hai no Museo Reina Sofía? 11. Non. 4. Menos. 2. Correcto, seguimos. Cantos minutos dura na lanzada un partido de fútbol praia? 90. Non. 60. Menos. 50. Menos. 45. Menos. 30. Máis. 35. Máis. 40. Menos. 25. Máis. 38. Menos. 35. Máis. 36. Pois claro, Budiño, por fin. Cantas estacións de esquí hai no Pirineo aragonés? 5. Correcto, seguimos. Cantos osos no pescozo teñen a maioría dos vigueses? 2. Non. Máis. 7. Máis. 15. Menos. 11. Menos. 9. Menos. 8. Correcto, seguimos, Javi. Que dorsal levaba Magic Johnson nos Angeles Lakers? 50. Non. 33. Menos. 22. Máis. 23. Máis. 26. Máis. 29. Máis. 33. Menos. 31. Un pouco máis. 32. Pois claro, Chisco. Cantos habitantes lle faltaba en 2024 ao Concello de Dozón para chegar aos 1000? 314. ¿Cómo? 314. Non. 25. Menos. 16. Menos. 14. Un pouco máis. 15. Pois claro. Cantos faros hai na illa de Mallorca? 4. Non. 10. Máis. 20. Menos. 19. Menos. 17. Correcto, seguimos. Tempo.